todo y dedícate a disfrutar. Roubei mapas do tesouro pra toparte ben espime nas augas máis xeadas, pra poderte ver dancei sobre a lava dos volcáns, só pra que viñeses bailar. Moei sobre campos minados pra saber de ti cantei a dúo cos paxaros, só pra verte rir mentín a xente o meu carón. Matei tantas veces o dragón. Eu quixen imaginarte. Óscar, Miguel, que se siente así cando soa a canción pola radio? Así, primeiras impresións, así. Pois unha maravilla, Vale. sempre está moi ben escoitar na radio. Nos somos moi de radio tamén, non, Miguel? Sí, nos sempre estivemos colaborando moitos anos en programas de radio e cousas, Sí, así que estamos moi contentos cando a nosa música soa pola radio. Pintei de azul todos os teitos pra brindar o mar vencín de unos imaginarios o verte chorar. Pois este é o videoclip tamén, a xente que nos está vendo en formato videopodcast tanto en Facebook como na nosa canle de YouTube. Hai videoclip, hai novo disco, libro disco que o teño nas miñas mans tamén, Pequenos Incendios. E bueno, pois temos aquí os componentes desta banda que se chama Minguante, entre Brión, de onde sodes? De Brión ou de Negreira? Non se pode ser de dous sitios, sabe? Eu son de Ferrol, pero levo moitos anos vivindo en Brión. Ferrolano brionés, Óscar. Eu son de Negreira. De pura cepa. Bueno, Briones, sí. Sí. Brión Negreira, aquí o carón. Bueno, que isto de Pequenos... Bueno, facéndeme unha presentación de Minguante. Isto empezaba no 18. Sí, Minguante naceu eso, no ano 18, pois como unha especie de proxecto paralelo. Óscar e máis eu tiñamos moita amizade, sempre nos xuntábamos coas guitarras a tocar algo e dixemos, bueno, pois vamos a xuntarnos, vamos a minguar. Eu levaba a miña banda, Óscar levaba a súa, vamos a minguar, ir con dúas guitarras polos bares, sí, a tocar un poquinho as nosas cancións, versións que nos gustan, cousas, un pouco divertimento, non? Sí, saíusenos das mans un pouquiño tamén. Cando levábamos 150 concertos, pensábamos facer dous, pois dixemos, bueno, igual isto xa empeza a ser un pouco máis que un proxecto paralelo. Sí, isto xa é serio, Vamos poñernos a compoñer, vamos facer un proxecto serio. Vale, o sea, empezou así un pouco, sin darlle moita seriedade ao proxecto, pero o xeito foi collendo seriedade, sí, conforme o camiño e as actuacións. Bueno, mira, teño aquí unha foto que quero compartir tamén coa xente que nos está seguindo, ide tamén a nosas redes sociais. Unha foto, bueno, se haya... A ver se a podemos ver. Agora, aquí está esta foto. Esta foto é Miguel, máis un servidor noutra emisora que desafortunadamente xa non existe, pero aquí seguimos, nos los dos. Sí. Os protagonistas da foto igual de ben. Ano 2012. Sí. Debía ser co primeiro disco meu. Isto foi co primeiro disco? Penso que sí. Isto foi o Botar a Andar de Miguel Alonso? Sí, un par de anos antes empecé e debía estar aí promocionando, sí. Bueno, empecé moito antes, o primeiro disco é de 2010. Mira, vou poñer un plano noso e un plano para que a xente compare. Sí, que compare. Son de letras, 2012, 2026, pues 14 aniños. 14 anos. Sí. Mira, este somos nós agora. Antes e despois. Este somos. Aí está. Se quita o boino máis ou menos. Espera, quita. Aí, espera. Aí vai. Algo menos de pelo, Estamos. Mira, non casi mellor, casi mellor. Pero fomos a mellor. Sí. Sen dúbida. Bueno, vamos, que hai recorrido, hai percorrido, hai discos, hai, pues é unha trayectoria. Óscar, non coincidimos con anterioridade que eu lembre, pero tamén con bagaxe, con historia e con... Sí, eu estive nunha banda que se chamaba Marmotafil, botamos aí 13, 14 anos. Tamén temos varias maquetas, varios discos. E logo, pois, batín no camiño con este home, tamén batín con un colega tamén que era Lago, que fixen tamén un proxecto con el, musicando poesía en galego. E logo, pois, este home monopolizoume aí un pouco e aquí estamos, pelexando na loita. Pop, autor, Miguel, eu a parte que máis che coñecín era autor. Sí, nos dicimos que pop de autor, o que facemos. Sí, que era un termo que se usaba moito nos 90 con algúns cantautores, estamos recuperando aí un pouco. Eu veño da canción de autor, como dice, sigo niso, nesa canción de autor máis de raíz quizáis americana, e os ven moito do indie. Entón, xuntando todo iso, pois acabamos aí mesturando. Esa, saliu isto.
É unha mestura natural, penso, non? Un poquinho... Como Ferrol, Brión, Negreira, un pouco tamén no ámbito... Pop de autor, sí, sí. Pop de autor. Exactamente. Hai toques indie, Óscar? Sí que hai. De feito, eu creo que cada vez Miguel tono pasando máis po meu lado. Sí, fíxome gravar un montón de sintes neste disco, así que... Para saber de ti, Canción de Amor Express, Sair de aquí, Rapaz, Furacán... Furacán era un after de... Sí, non ten que ver, pero sí. Lembrome ben. Vale. A base de hostias, Rival e Aldea. Que se conta aquí? Pois Que se conta e que se canta, vamos. Pois se falamos un pouco do título do disco, que Pequenos Incendios, pois para nós, aparte de ser un verso dunha das cancións, os pequenos incendios son como esas pequenas cousas que nos pasan todos os días, ¿no? Que as que non lle damos igual demasiada importancia, pero que logo son super importantes na nosa vida. E creo que as cancións deste disco son un poquinho tamén iso. Son cancións que contan cousas moi íntimas, moi pequeniñas, sí, quizáis. Este disco é máis intimista que o anterior, quizáis. Tamén é un disco máis escollido, ao mellor había como 15, 20 cancións, escollemos estas 7. Sí, Había material. As que temáticamente quizáis nos encaixaban mellor. Sí, ou nos gustaron máis nese momento, non? E nada, as ilustracións decidimos facer un libro disco tamén para chulo, sí. Para que cada canción tivese pois unha parte visual, non, que interpretou Daniel Barbazán, que nos encantou traballar con el. Xa temos, é unha persoa que xa traballamos noutras cousas tamén. É unha maravilla traballar con el, encantanos o seu estilo e a súa forma de traballar e de debuxar. Pop non, a música de autor empeza, pois eso, cunha guitarra ás veces e demais. Como vestides o disco? Quen vos acompaña? Realmente Minguante naceu como un proxecto de autoproducción total. Casi. Entón, todos os instrumentos que escoitas nos discos de Minguante están tocados por nós. Que bueno. Neste caso, neste disco sí que temos dúas colaboracións que sí que as queremos contar. Hai un par de baterías grabadas por Juan Silva, que é un baterista da zona de Negreira tamén, moi amigo noso. Sí. E temos a colaboración estelar de Caxade, aí cantando e tocando o acordeón connosco en Rapaz. Sí. O sea que todo vos. Sí. Un pouco Juan Palomo todo. Estamos nun momento cultural, nós que pasan por aquí un montón de grupos e demais, onde o galego forma parte do ingrediente principal de raíz, de conservación, de non apartalo, e máis, de que o galego forma parte, está vivindo un momento importantísimo, asociado a moitos aspectos, pero tamén o cultural. Vos tamén estades aí. Sí, a ver, que nos falamos en galego, entón que para nós o lóxico cantar en galego. Había unha frase que dicía un músico que me gusta moito, que é Kiko González. A él lle preguntaban que por que cantaba en castelán e non en inglés, cando facía unha música tan de raíz americana. E ele dicía unha frase que era que el cantaba no idioma no que soñaba. Entón creo que para nós tamén é un pouco iso. Notades que hai algunha efervescencia mayúscula agora, Óscar, con isto de banda de toda índole, dende máis tradi ata pop rock, pero que o galego está presente, o indie. Sí, totalmente, é unha maravilla. A min parece unha maravilla porque ves que está medrando un poquinho a industria, non, musical galega, usando como vía o galego, que para nós tamén nos parece algo importantísimo, además de algo natural, non, que se vende de nós xa levamos traballando en galego bastante tempo, non, desde os comezos. Un Marmota pois cantaba en castelán, pero tamén tiña pezas en galego, tamén en inglés. Naquela época pois había un pouco dese mejunje, non? Sí. Había daquela as bandas pop cantaban en inglés, non? A época inglés-español, despois foise pasando ao español, e agora a ver se o galego perdura aí para sempre, non? Penso que estamos nun momento, eu sempre o digo, que hai unha cando vivimos o presente un non é moi consciente, pero cando isto se vexa co paso dos anos o que aconteceu neste período, o ímolo, o gallá non se perda esa historia, pero ímolo vivir como un momento de efervescencia. Nos 80 en España non sabían que estaban xerando algo que perdurase medio século despois. Penso que non eran conscientes. Igual non somos conscientes de que estamos nun momento que temos que cuidar, mimar e non deixar perder. Pois oxalá, se é verdade. A nivel cultural, e vou poñer un exemplo. Tentáculo Rock. Sí. Coñecedes, non? Coñecemos. Son rapaciños do Concello de Ames que teñen 11, 12 anos, que incorporaron agora recentemente un novo grupo, van a actuar no Milla Rock. Cuidado,
con familia Camaño, en fin, bueno, con un montón de bandas. Estiveron actuando con nós nunha gala final de Fala que Fala, na dinamización do galego entre a mocidade. De que coñecedes a Tentáculo Rock? Pois teño deses, bueno, agora son 5, deses 5 que hai agora, 3 son alumnos meus. Así que algo había, ¿no? Sí, sí. O sea, que temos un pouco... Son un pouco culpable de que culpable, incluso culpable de que se presentaran ao concurso da Diputación que gañaron. Sí, aí mandei esa información. Incluso a primeira actuación que fixeron eles, que foi un día antes do Quero Cantar, foi no Nova Nicra, que é un certame que organizamos dende a Asociación Cultural Gazafellos do Val, que estamos nos aquí aí metidos. Actuaron, gañaron o terceiro premio, así que foi a primeira vez que subiron aí a un escenario. Ese fin de semana traballaron ben, Traballaron duro. Teñen actitude, compoñen, queren ser, teñen xa referentes actuais que queren ser de Rapans, queren ser eses artistas que xa echen un multiusos, vamos, que ademais de todo o ben que estamos facendo para a nosa terra, para o consumo, escoitar música, que haxa moitísimas bandas, estamos ensinando as novas xeracións. Hai canteira. Claro. Sí, claro que sí, é maravilloso. maravilloso. Tentáculo Rock é un exemplo, Sí. Pero outra banda que tamén nos mandou un mail, que a veces temos oportunidade de que veñan por aquí, que son cativos, que teñen 11, 12 anos, que non acabaron o cole. Sí. Crear referentes en galego, sobre todo para a rapazada, eso eu penso que é increíble, non? É unha cousa que non se viu ata agora, penso eu, non? Ou é cousa miña, non? Non sei. Sí. Polo menos agora está ese auxe aí que fai canteira. É moi importante ter referentes para saber por onde podes ir ti. Que hai unha conexión tamén co que se fai en Galicia, da xente nova, e máis, vou poñer un exemplo, Pili Pampín, coñecida por todos, co seu rollo, co súa estética, co súa tal. E agora que sacou un tema do avión e demais, dixo, que a xente nova ven aos meus concertos, cando un pode pensar que son, pois, os nosos pais, avós, que bailan ali agarrado. Non, a xente nova consumindo un produto a priori que non encaixaba dentro de algo que pode atrapar a mocidade. O estar con Ortiga, facer cousiñas con Ortiga, ao final penso que suma. Pero que ao final estáse contaxiando todo, Sí, oxalá siga contaxiándose. Está moi ben. Claro. Oye, a música de autor, o pop e demais, segue tendo cabida, porque ben é certo que eu que si me estive en moi contacto coa música de autor, sempre tivo ese cliché de cortavenas, de Dios mío, de cousa aburrida, que depois é todo o contrario. Ou todo o contrario ou non, dependendo do show que quera facer. Pero hai algo desto, hai no disco, hai melancolía, hai creo que de todo, pero creo que é un disco bastante rítmico, bastante potente. Incluso creo que é máis movido, quizáis teña máis forza que o primeiro. Pero sí que hai cancións máis tristes, non? Hai cancións de cansautor e hai cancións de... Eso mismo, cansautor. Non querías dicir. Cansautor. E hai cancións tamén moito máis rockeras e moito máis potentes para levantar o ánimo tamén. Cando compós sobre todo cando estás máis triste. Cando estás contento vas de carallada, non? Creo, non sei, por eso... A ver, hai cancións alegres tamén que consta. Pero isto pasa, Isto é así. Isto pasa. Isto é unha conclusión miña que eu teño falado así en conversas, pero cando unha persoa se enamora, un compositor se enamora, se casa, hai algo de perda. Perde un pouco foi aí. Hai algo aí. de perda non de calidade, pero isto é unha impresión miña. É posible, bueno, a mí un músico que me gusta moito... Podría poñer exemplos, sí. pero non nos vou poñer. Sí. A un músico que me gusta moito, Bruce Springsteen, e sempre lle acusan diso, ¿no? Que cando casou empezou como a baixar un pouco aí o fuelle. Pero non sei, existe algunha relación tipo causa? Eu supoño que a soidade, o desamor, a ruptura engancha máis agora de compoñer que cando un ten... Eu supoño que o que di Óscar, que cando estás só, cando estás triste, encerraste, sí, ¿no? Claro. Pechaste, entón xa tes a guitarra aí, pues, tes que desafogarte con algo, claro. non? Noutros momentos máis alegres, pois igual non o pensas tanto. Aquí, non vos case. Xa é tarde. Demasiado tarde. Demasiado tarde. Para min uns meses só, pero é demasiado tarde. Non vou dicir nada, non esperamos ruptura nem moito menos, pero bueno, é unha observación. Libro disco, Pequenos Incendios, é verdade que o segundo disco, xa leva desde o 18, Camiño dos 10 anos, aí 8, Caminiño,
Claro, os discos están ben e demais, pero vivir da música é moi complicado, supoño que haberá que compaxinar, pois eso, profesor, ensinando e demais. O capítulo de actuacións, polo que se ve, ni tan mal, ou hai lugares para actuar, hai sitios, hai chamadas, hai espazos. Sí, non nos podemos queixar demasiado. Bueno, queixámonos igual, Sí, que hai chamen que máis, queixarse, Sempre claro. pode haber máis. Pero sí, a verdade é que xa che digo, minguante non as contamos, pero igual dende 2018 levamos unhas 200 actuacións feitas. Sí, É verdade que en todo tipo de escenarios É que a pandemia polo medio, Sí, sí. Bueno, temos que compachinarnos tamén con outro proxecto infantil que temos que é Música Miúda, que de feito imos vir ao festival. sí, o sea, o noso proxecto estrela Claro. é a nosa banda infantil. Agora mismo estamos traballando super ben. Tamén levamos neste curso mellor 40, 50 concertos. Entón o que nos dá a vida tamén, quero dicir, temos que compaxinarnos como podamos, as clases. Cal é o que proxecto vesti. ese, Música Miúda? Música Miúda O 24, Festival o 25? Estamos no 25. É o 25, vale. O 25, sí. Música Miúda é unha banda de música infantil en galego, dirixida pola miña parella, por Irene Quinteiro, na que estamos tamén implicados Óscar e máis eu, no? Como coautores, como músicos e tal. É unha banda que leva xa varios discos editados, bueno, é sobre todo un proxecto de concerto contacontos. Sí, sempre ten un certo contido didáctico, ¿no? Temos un proxecto sobre igualdade que se chama Cambio Conto, Vale. así que Iba a decir eu, cando falamos de cancións infantís, de que estamos falando? estamos falando neste caso de pop tamén en Non é galego. un globo, dous globos, No, para tres nada, globos. para nada. Son cancións con moito contido, Con mensaxe, con mensaxe sí? de igualdade sobre todo, non? Que bueno. Sí, sí. Eu creo que é un proxecto moi chulo que a música infantil en galego tamén está vivindo un momento maravilloso. Sí. Ben? Sí, sí. Sí, Creo hai que proxectos temos un moi montón de potentes. referentes agora, Sí, como Pacolas, como Paco Nogueiras, como tantísima xente, ¿no? Pero Que se pasaron por aquí tamén, é verdade, é verdade. Sí, Sí, agora un ponse a sumar e demais. sí, hai moita xente e hai moito, creo que tamén hai moito mercado, ¿no? Que hai moitísima rapazada que agora está consumindo ese tipo de música. Sí, sempre os concellos sempre teñen unha parte de actividades moi dirixidas a eles, non? Claro. Os coles cada vez invirten tamén máis niso, non? Cada vez nós cada vez traballamos máis en coles, non? Entran a cultura así nas aulas, Sí, os grupos e demais, totalmente, sí. totalmente. Dende logo música miúda é o seu momento, Sí, é unha miña etapa de cole. Eu sempre o digo tamén. Na época, non, a ver, non. Nada. Viñeche ao mellor un autor por ali dun libro a contar. Que nin autor, por lo menos que se quede na memoria, ¿no? Que é o importante aínda máis, ¿no? Pero que bien, ¿no? Que entren os grupos, que entren as Sí, actuacións. o que di Óscar, música miúda seguramente este curso leva a uns 40, 50 concertos en colexios. Entón está moi ben. Sí, sí. Unha maravilla. Que chulo. Moi contento. Que chulo. Bueno, multidisciplinares. Sí, Tiñan sí. que haber posto aquí abaixo artistas multidisciplinares. Hai que sobrevivir. Porque hai que sobrevivir a música e demais, o contexto infantil, este proxecto cando se presentaba no mes de maio. O Sí, sea, realmente hai nada, ainda non fixemos unha presentación oficial e ainda chegar a plataformas digitais o día 13. Vale. O sea, estamos aí. Estades en camiño de. Sí. Quixemos facer aí un pouco un galegato porque as plataformas como pagan moi pouco, moi mal os músicos, pois entón non o sacamos en digital ao principio. Sí. Existe, xa hai un montón de xente que o ten en físico, aínda que agora se venda moito menos en físico, non? Pero bueno, xa chegará ás plataformas prontiño e supoño que en setembro faremos outubro, faremos unha presentación oficial. Oficial. Sí, sí. seguramente no auditorio de Negreira, que, bueno, temos que andar a falar un poquinho cos flecos aí. Sí. Falar con Pero bueno, estaremos todo o verán tocando xa as cancións deste disco por aí. Sí, hai que ir cantándoas, hai que ir dándolle para telas Algunhas fresquiñas. datas así que Pois teñades xanamente non as teño en mente, anunciar? pero sei que a semana que Para ven a estamos semana en Castelo de estamos Miño. En Porto do Son, creo. Sí. Sí. Logo imos a Ribadeo, logo imos a Boiro. Sí, anunciaremos estes días as datas, sí. Non sei máis tampouco. Hai moitas cousas por aí. Creo que hai 10 ou 12 datas por aí. Sí, xa sí, pechadas. por aí. Qué guai poder anunciar así datas, esquecerse delas. Sí, no, anunciaremos. A ver, cando non hai chuleta, pequenos incendios. Mira, eu teño aquí o disco, xa para ir rematando, agradecervos de verdade que estedes aquí. Gústame aquí está. A min, así, polo título, por unha primeira así polo a base de hostias, eu poñería a base de hostias, pero Sí, poñemos... ainda que parece unha canción punk, non ten nada que ver. No, Canción de Óscar que pode. moi punk, moi É unha canción que fala de aprender da vida, non son hostias físicas, digamos, non son as hostias que imos levando pouco a pouco na vida e que nos fan pois ir aprendendo e medrando, non? Mira, xa que estamos así, veña, rápido. Aldea.
Aldea Isto é moi casa, non? Moi Galicia, Sí, moi... é case a nosa canción favorita do Sí? disco. Sí. Foi o anterior single É a única que compuxemos a medias tamén, porque as outras máis ou menos cada un pois Sí, foi Unha é unha ti, Sí, non é? exactamente. Esta é a medias. Sí, unha canción na que Óscar trouxo unha especie de arpexo, digamos, eu fun encaixando a letra e logo, bueno, fomos dándolle forma entre os dous. É unha canción que fala sobre todo dos lumes que houve en Galiza o ano pasado. Entón, aínda que fala dunha posición moi intimista, fala de unha persoa concreta, pois para min unha das cancións favoritas do disco, ademais porque ten ese pouso electrónico. Sí, arriscamos un poquinho aí na produción, é unha canción un poquinho Escoitamos un diferente. anaquiño. Venga, sí. Dalde, veña. Verranno te nome verranno te nome Vou poñer a base de hostias un anaco. Veña, Dalle. A base, mira, un anaquiño así. Estamos inmiscuidos no pequenos incendios de Minguante, así soa. Menos mal que as balas sempre me rozan, sempre me rozan, sempre me rozan, sempre me rozan, sempre me rozan. O futuro son pedras que me afogan, a peixe en branco na almofada, disparos ao aire, todo ou nada. Son víctima dun tempo que se apaga. As palabras non se me dan ben. Hai indie, hai indie. Ai, bastante, o que... Valo de bando. Eu intento frear, pero non se pode. Bueno, cales colledes para escoitar enteira. Grazas, Óscar, grazas, Miguel. Placer coincidir de novo, Sí, señor. 14 anos despois nun Sí. estudio de radio con proxectos, con ilusión, coa música de excusa e coa radio de excusa, o sea que seguimos cada un Facendo tirando ¿no? hacia adiante. Sí. Óscar, un placer tamén. Con cal nos despedimos? Cal queredes? Pois eu creo que vamos despedir con Rapaz, Vale. que é unha canción que a mí me gusta moito, unha canción de Óscar na que colabora Caxade, que é un gran amigo, un gran músico. É ademais é o último sinxelo que ademais Sí. Vale. que presentamos. Metede un pouco así na canción, un pouco así, Rapaz, que de que vai isto? Pois é un pouco unha historia de amor de verán na que, pois, non sei moi ben que dicir. Historia de amor de verán. Esto Sí, xa nos Sí, pode- é unha canción na que o personaxe pois recorda cousas que lle pasaron de mozo. Exactamente. Entón hai moitas referencias á música. Moita melancolía, non? Sí, sí. Moito tempo pasado, moito tempo pasado. Pois Rapaz, Minguante é a formación, Pequenos Incendios o segundo disco, seguidos nas redes, a Miguel, a Óscar, todos os proxectos que acabamos de falar agora mesmo. Así soa este tema, Rapaz. Graciñas os dous. Graciñas. Graciñas.